Bo día, saudos a todos os espectadores, especialmente aos ointes de Radio Filispín. Desculpade a pequena tardanza, pero todo vos se fai esperar e vamos a comezar xa a falar con Xosé Manuel Golpe para que coñecer un pouquiño máis a problemática dos eólicos e como é esa realidade no noso país. Bueno, boa tarde. A culpa do retraso foi miña, non é da organización, pero, bueno, son imponderables que a veces pasan que non podemos illarnos deso. Nada, pois agardando ver as vosas inquedanzas sobre o tema. Pois comezaría xa por preguntarche polo máis básico que é a enerxía eólica e en que condicións se produce. Pois isto prodúcese a través dun fenómeno físico planetario, as correntes de aire que se moven tanto nas capas altas da atmósfera como nas máis próximas a onde nós vivimos, non? E o aproveitamento consiste en facer xirar aspas de muiño como se facía dende as orixes da humanidade, esa transformación mecánica en enerxía eléctrica que hoxe en día conocemos como un aeroxenerador. Non é algo bastante básico, algo onde intervén a física e pouco máis, é moi sinxelo. Cal é a importancia desa enerxía no noso país? Non sei se estamos nunha situación privilexiada, se realmente temos unhas condicións similares a calquer outro territorio. Temos unha situación de privilexio, por así dicir. É dicir, en toda a Península Ibérica hai potencial eólico, prácticamente en todo o territorio do Estado español é aproveitable ese recurso eólico, pero hai unhas zonas mellores que outras, é dicir, onde hai máis horas de vento efectivo que se poden materializar en kilovatios hora, por así dicirlo. Nós estamos dentro desas zonas. Eu ainda me sorprendía fai pouco vendo un proxecto dun novo parque eólico con estes mega xeneradores de 200 metros de altura que tiña un aproveitamento de 6.000 horas ano. Se é algo que a mí ainda non me coñe na cabeza, non? Nos aeroxeneradores dos anos 80, 90 estábamos en 2.500 horas ano, que xa está bastante ben. O sea que temos un rendemento bastante superior ao que pode haber na meseta. E non sei se estamos aproveitando esa situación de privilexio que temos coa enerxía eólica para facer un plantexamento de transición enerxética que responda aos intereses do noso país ou se realmente isto está plantexado de outras coordenadas. Non sei se agora mesmo existe un plan de cara ao futuro no que esa transición enerxética responda aos intereses da Galiza. O plan é que non hai plan. É triste dicilo, pero é así. Nos tiñamos un plan sectorial eólico que databa dos finais dos 80. Ese plan nunca chegou a actualizarse para as novas condicións tecnolóxicas e para as novas condicións administrativas, non? Con novas áreas de protección, carga natura por medio, nunca chegou a actualizarse. Entón, o modelo de explotación económica que temos hoxe en día no sector eólico é un modelo colonialista, donde unha empresa ven, plantexa un proxecto, ocupa unha parte do territorio, explota nun réxime libre durante os anos que tecnolóxicamente o permita esas máquinas que vai instalar, chegado ao fin, marchará ou repotenciará e seguirá sine die. Porque non é unha concesión, que isto sí é importante sinalalo, porque cando alguén quere un aproveitamento hidráulico, por exemplo, por poñer outra enerxía que, dada que temos moita presencia no noso país, a enerxía hidráulica sí é unha concesión donde ao final desa concesión danche varias opcións, reverter todo como estaba en orixe, ceder ese ben en plenas condicións á administración pública, pero no caso de eólica non é unha concesión. É unha licencia de explotación e ti estás aí polos séculos dos séculos. Entón, non hai un plan de explotación como tal. Bueno, estámoslo vendo, non? As novas que chegan todos os días con novos asentamentos, con novas propostas de parques eólicos en sitios inverosímiles, non? En zonas de red natura, en zonas de protección arqueolóxica, en zonas de etcétera, etcétera. O sea, entón, non está ben planificado. A que responde, dende logo, aos intereses nosos como pobo, responde máis ben pouco. Responde a un interese económico dunha empresa que quere explotar un ben, un recurso, ten os medios para facelo e sabe que vai ter un rendemento. Vai ter un rendemento económico, unha taxa de retorno moi elevada e fin da cuestión, non é nada máis. Non temos unha planificación feita partindo das necesidades que temos como sociedade, actuais e futuras, porque se é conveniente señalar que estamos nun proceso de transición tecnolóxica onde estamos abandonando o petróleo como
motor de moitas partes da nosa industria, da mobilidade incluso, non? Estamos sustituindo por enerxía eléctrica. Entón, nesta transición é necesaria meter máis enerxía eléctrica dentro da rede. Necesitamos producir máis. Temos unha oportunidade de facelo que é eólica, pero hai outras fontes tamén, evidentemente, pero a eólica sí que ten que ter un protagonismo singular, ten que ser a punta de lanza, por así dicirlo, polo potencial que falábamos ao principio da conversa, non? Pero non existe plan. Non obedece a unha estrategia definida dentro do goberno autónomo primando os intereses, non? Non é así. Si se fala de proxectos de interés sectorial, de proxectos de interese estratégico, pero non hai unha estrategia global de país. Non existe. Tendendo a isto que nos estás a contar, se non existe unha estrategia, digamos que estamos nun mercado plenamente neoliberal no que esa falsa liberdade que responde só aos intereses das grandes multinacionais, quero incidir en que isto tamén pode ter unha pegada moi grande nos sectores produtivos, porque tal e como estás dicindo, estamos nun momento de transición enerxética na que industrias como pode ser ben o coche eléctrico ou outras industrias similares, se existira un plantexamento a futuro, estes sectores produtivos tamén se podrían ver atraídos para estar na nosa terra, creando traballo, creando riqueza, e tamén falabas de que unha vez digamos que están sin edie esas concesións, non sei se teñen algunha obriga, algunha responsabilidade para deixar o noso entorno como atoparon ou se por agora eso tamén é a súa total liberdade. Empezando polo final da pregunta, normalmente nas autorizacións que se lle dá ambientais estipúlase que se se desmantela o parque eólico ten que deixarse pois, como estaba en orixe. Nunca asistimos a un desmantelamento dun parque eólico, só foi unha cuestión anecdótica, non? O que había en Estaca de Bares eran aeroxeneradores americanos dos anos 50 que, bueno, eran 4 torres e pouco máis. Si hai repotenciacións, nas repotenciacións elimínanse números de aeroxeneradores e o que estamos vendo aquí, home, igual do que estaba non queda. Porque esas grandes moles de formigón que fan falta para que os aeros non se caigan, quedan aí. Simplemente se eliminan 20 centímetros e o resto queda todo aí soterrado, non se repón. E o inicio da pregunta que perdí un fío. Digo que se non temos un plantexamento para, digamos, estructurar esa enerxía para que responda aos intereses do país, tampouco existe ese plantexamento para que sectores productivos se poidan sentir atraídos para estar na Galiza. Sí, claro, o potencial eólico, o xonguido, o potencial hidráulico, o seu día o do carbón, nunca nos serviron como polo de atracción para fixar a industria. Non somos un país industrializado, fora de Alcoa en San Cibrao, e a Citroën en Vigo, o resto son empresas de menor calado. Tendo ese potencial electroproductivo, sí que podíamos ter unha especie de efecto tractor para que industrias se viñeran e se sentaran pois facilitándolle o acceso a unha enerxía sostible, como é o caso da eólica, a un precio competitivo. Isto non é así. Non é así, empezando porque a explotación non mira hacia os intereses da Galiza, senón que mira os intereses da economía liberal, como ti ben decías. Non existe unha estrategia de país que obrigue a revertir esa enerxía no tecido productivo galego. E así estamos. Temos o exemplo aquí ao lado. Que gran industria se fixou nas Pontes? Non temos. Meirama, en Cerceda, non hai gran industria, non? O sea, esgotaron os xacementos de lignito e non deixaron nada atrás. Eso esmoreceu e agora veñen ca eólica encima destes proxectos. Totalmente. Mais do mismo. Parece que respondemos un pouco a esos modelos do sur global de povos colonizados no que nos repercute. Electrocolonizados. Sí, totalmente. E non sei cal é ahora mesmo a realidade ou se podemos estimar máis ou menos dos parques eólicos que existen na Galiza. Pois mira, viñen sin datos, pero creo que andamos sobre os 3.500 megavatios instalados e creo que hai en desenrolo máis do doble. Tanto na administración autonómica como na administración central. Sabes que a partir de 50 megawatts corresponde a competencia, que é algo tamén moi curioso, da autorización ao Ministerio de Transición Ecolóxica e por debaixo desta potencia pois, é a Consellería de Economía e Industria. Entón, sumando os dous, creo que estamos moi por encima dos 9.000 megavatios entre autorizada e instalada. Resulta curioso que podemos ver povos bastante próximos, como pode ser o de Euskal Herria, no que non teñen tanta potencia instalada, pero, sin embargo, sí que teñen unha xestión, digamos,
cun control moito máis próximo ás súas propias explotacións. Sí, así como nos no balance enerxético anual somos excedentarios de enerxía eléctrica, transformamos moita materia prima en electricidade, tanto vento como hasta fai pouco carbón, non? Gas. Transformamos electricidade, pois cruza as nosas portas hacia a Meseta ou hacia Portugal incluso. Euskal Herria é altamente deficitaria. Apenas produce un 20% de todo o consumo. Non ten nin centrais de orixe fósil, nin renovables. Non? E sí que choca moito co modelo industrial, que é unha sociedade altamente industrializada, onde teñen toda a cadea de valor prácticamente todos os tecidos industriais que te podes imaginar. Bueno, pois ao mellor é un espello no que nos temos que mirar un pouco para partindo da base que nós si temos a materia prima que é a electricidade, pois chegar a un nivel de industrialización sostible, non? Que vaya comparado con eso. Seguramente todos os que nos están escoitando teñen un pouco esa imaxe dese mapa da enerxía eléctrica no Estado español, na Península Ibérica, no que tamén Madrid funciona aí como un pequeno donus, que lle decíamos moitas veces, no que consume gran parte da enerxía que producen povos non só como Galiza, tamén como Extremadura, a propia... Extremadura, a central nuclear de Trillo, está producindo íntegramente para o centro peninsular, non? Para Madrid e toda a comunidade de Madrid, non? Toda onde se acumulan eses millóns de vidas aí neses poucos kilómetros cuadrados. É o gran sumidoiro enerxético, é dicir, apenas producen o 5% de todo o que consumen. O resto vai do noroeste peninsular e tamén desa central nuclear de Trillo, de Extremadura. E que hai de verdade eso que se nos di moitas veces, que Galiza non sería quen de producir a súa propia enerxía, que realmente que presumimos moito de ter produción enerxética, pero que se dependéramos de nós sós non seríamos quen de satisfacer as nosas propias necesidades. A pregunta ten moita trampa, porque, a ver, se miramos o cómputo global de calquer ano, empezando no ano 22 e botando a vista atrás desde que temos datos que nos facilita a Red Eléctrica e o Instituto Enerxético de Galicia, vemos que ano tras ano somos excedentarios. Estamos exportando unha media dun 20 e tantos, 30 e tantos, depende moito do ano hidráulico, non? Da pluviometría, pero nunca baixamos do 24% de exportación neta de electricidade. Entón, eso dá que pensar que somos autosuficientes. Pero si empezamos a baixar o detalle, en vez de coller a curva anual, empezamos a curva mes a mes, e de mes a mes imos baixando a semana, baixando ao día, vemos que hai épocas do ano onde sí temos que ter enerxía. Cando chega o estío, cando chegan os meses de verán, a produción eólica baixa en picado. Non temos vento. Aquí a fotovoltaica é testimonial, de momento. Non? É testimonial. Entonces, si hai moitas horas do día onde estamos consumindo electricidade que ven de outras latitudes. Non? Ben é certo que o cómputo final é sempre saldo positivo a noso favor. Con esta fotografía, é dicir, coñecendo este dato, tamén necesitaríamos unha estrategia de país de vamos a ver que pasa nesas horas, neses meses en que non somos suficientes e que tecnoloxías temos que poñer en marcha para poder cubrirnos esas horas de demanda nas que estamos tirando de fora. Non? Pero hoxe por hoxe temos déficits. Eso sí, cómputo global, podemos presumir de que exportamos. Temos que incidir neste caso no que ven estas horas, que se tuveramos a capacidade de decisión de poder estructurar a nosa propia estrategia, eses déficits que existen, sí que se podrían solucionar, digamos, dunha maneira non temos os problemas que teñen outras latitudes. Claro que sí. E non sei que beneficios económicos pode ter a enerxía eólica para o local, porque moitas veces parece que nos opoñemos, facemos unha oposición frontal á eólica, pero non é así. O único que estamos pedindo é unha xestión racional da eólica. E aquí quería che preguntar se ese modelo tan tradicional que pervive aínda en moitos povos da Galiza, en moitas rexións, que son, por exemplo, os montes comunais, esas sociedades precapitalistas, se podrían adaptar un pouquiño a esta xestión da eólica. A recibir esta xestión. A ver, cando escoitamos ese eslogan de eólica así, pero non así, detrás desa frase hai moito matiz que facer, evidentemente. Por un lado está o modelo tecnolóxico, o desenrolo tecnolóxico de como se fai, e por outro lado está o económico, que é do que estamos falando agora. Dende logo, no tecnolóxico, hai moito matiz que facer e hai moita salvagarda que facer, non? Hai que intentar non se poden ubicar aeroxeneradores en zonas de protección natural, sexa a Red Natura, sexa calquer outro tipo de protección ambiental, zonas de paso de aves, humedais,
acuíferos que sabes que están aí, porque para iso existen as prospeccións, non? Protección arqueolóxica, mamas, Cousa que... castros, como sabemos que se arrasaron algunhas, non, algún parque eólico que levou todo por diante, porque eles só ven aí un montón de terra, non saben que debaixo hai a nosa propia historia, non? O modelo tecnolóxico ten que respetar iso e temos que ir a un modelo máis sostible, non? Eu dicía agora que estas máquinas novas que están chegando andan nos 200 metros de altura. O impacto visual que ten iso, o impacto sonoro que ten é bestial. Entón, ao mellor temos que facer un downsize, non? Oye, por que non nos quedamos en 3 megavatios en vez de chegar a 5 ou en vez de chegar a 6? Por non nos quedamos aquí, pero non temos un par de tecnólogos que nos fabriquen máquinas máis sostibles con menos impactos. Entón, aí teríamos un modelo tecnolóxico acaído para o noso país. E un modelo económico. O modelo económico, partimos da base do que falábamos ao principio, que é un modelo colonialista de explotación pura neta, e aí se metemos as comunidades de montes, decir, bueno, que saca unha comunidade de montes de ver o seu territorio con a implantación dun desenrolo eólico? Pode recibir unha renta, pode recibir uns ingresos, pois igual que están recibindo moitas de Ence por plantar eucalipto. Non hai outra cousa. É o mesmo tratamento que lle dan a un particular. Ou che compro o terreo, ou che alugo o terreo, ou se vamos ás malas, expropiación a xusta e precio. Non hai outra historia. Pero agora que citabas as comunidades de montes, que non sei se imos falar de comunidades enerxéticas en algún momento da conversa. Vai despois un pouco despois. As comunidades de montes son o xérmolo especial para crear unha comunidade enerxética, sobre todo porque controlan un territorio cun potencial enerxético moi grande, tanto para fotovoltaica como para biomasa como para eólica. E se poderamos dar a volta á cousa e que eles fosen quen fora a atracción de proxectos sostibles de enerxía eólica, sostibles medioambientalmente, e dende logo van ser sostibles económicamente porque van a estar mirando hacia dentro non só do país, senón do territorio onde está esa comunidade de montes. Entón, sí que lle daría un protagonismo especial ás comunidades de montes, que é unha figura que dos Ancares Palos non saben que existe, só Portugal comparte os baldíos con nós, non? Pero, bueno, aí está no dereito xermánico, non? E todavía previvo. Realmente son relacións precapitalistas nas que existe outro modelo, outra lógica, e ti mesmo falas de que aí é máis doado poder falar ca xente que eles mesmos asuman a responsabilidade, non só os beneficios, se tamén a responsabilidade. No caso dos montes sería ca súa xestión, pero no caso de eólica pode repercutir tamén modelos que existen tamén en países do norte, nos que estamos vendo en que a propia enerxía que se consume repercute nesa localidade e os excedentes son volcados á rede. Non sei se ese modelo se pode contrapoñer un pouco con con estas dúas opcións que vemos, unha das multinacionais, que parece que é o que temos na Galiza, que ordenan e mandan, pero tamén moitas veces a alternativa o levamos en moitas ocasións a xestión da Xunta ou estatal. Non sei se esa xestión comunal pode ser realmente mellor ou polo menos máis próxima á realidade concreta. Dende logo que máis próxima, sí. Que pode ser mellor ou peor? A ver, se partimos da base de que unha comunidade de montes que desenrola o seu propio proxecto eólico, por exemplo, vai estar mirando os intereses da propia comunidade, é branco e botella. Que pedras se van a topar polo camiño? Pois, eu penso que a primeira é da propia administración, non? Que temos unha administración que está mirando máis para as siglas de algunha empresa que para a propia sociedade. E logo, os lobbies. Date conta que para evacuar a enerxía dun parque eólico hai que enganchar nunha rede, esa rede ten un propietario, non? Ese propietario ten os seus intereses que van a estar en contra dos intereses desa comunidade de montes. Pero que existan retos non quere decir que non haxa que afrontalos. Penso que debería haber a valentía suficiente, valentía e pulmón económico tamén, porque non decilo, porque claro, un desenrolo eólico non é algo barato, non? Estamos falando de cada megavatio, ahora mesmo está non 1.200.000 euros. Son moitos millóns de euros que fan falta para poñer en marcha un proxecto deste tipo. Pero, bueno, se as grandes empresas acceden a financiación, pues, nós temos un goberno autónomo que pode axudar as comunidades de montes a acceder a financiación pública, non? O caso que fai falta vontade política para facelo. Eu vou facer unha pregunta que penso que xa sei a resposta, pero que creo que é importante facela. Non sei se vivimos nunha realidade na que a xestión eléctrica, a súa distribución é realmente democrática ou se estamos herdando concesións e reinos casi de taifas nos que pouco ten que ver tanto os intereses de país como os propios intereses dos consumidores da cidadanía. Bueno, aquí dice que o sistema eléctrico en sí, o sistema eléctrico estatal
mudou moito nos últimos anos. Mudou no sentido en que pequenos grupos industriais que tiñamos no país, pequenos grupos que puxeron en marcha aqueles batáns que os transformaron en hidroeléctricas, aqueles muiños de moenda transformados en pequenas hidroeléctricas, non? Aquelas familias burguesas de finales do 19, principios do 20, todas as familias foron desaparecendo do panorama, esas empresas foronse aglutinando, unhas foron comendo a outras, e agora prácticamente son 5 os actores que controlan o mercado de xeración e boa parte do mercado de comercialización, non? Que ainda que son negocios separados, ao final a hucha é a mesma de todos, non? Entonces, si vimos herdando moita concesión de principios do século pasado, cambiou o modelo, hai moito capital estranxeiro ahora metido no accionariado das grandes empresas, non? Temos o caso curioso de Endesa, non? Endesa pasou de ser unha empresa pública española a ser privada e agora é pública italiana. Bueno, pues, é un paradigma, pero é así, esa é a realidade, non? No resto de empresas sempre hai capital estranxeiro, sempre hai un banco detrás, pois la Caixa detrás de Naturgy, o BBVA detrás de Iberdrola, sempre forman parte dun grupo. Pois a estrutura económica mudou, a estrutura empresarial si mudou, as matrices mudaron, pero o modelo de negocio sigue sendo o mismo. Aí non cambia. E non sei se existen realmente algunhas barreiras para evitar que esas multinacionais poidan ter case a capacidade absoluta de decisión sobre o noso plantexamento, ese futuro que queremos ter para a enerxía eólica na Galiza, ou se realmente, non sei, se non se toman esas medidas para evitar que capital estranxeiro teña a ordene, ou se realmente xa non se poden tomar. Estamos vendo como as taxas de ganancia, ti ben estás dicindo, das empresas españolas obligaronas a ceder a capital multinacional, e non sei se dende a Galiza ti pensas que realmente existe a posibilidade de revertir ese proceso. Eu confío en que sí. Eu creo que sí se pode facer. Con vontade política pódese facer. Estou máis que convencido. Fai falta unha axuda en Madrid tamén, porque como che dicía antes, hai algo incomprensible que a partir de 50 megavatios non teñamos competencias sobre o noso propio territorio, non? Eu penso que esa barreira había que eliminala. A concesión de calquer número de megavatios debería partir do goberno da Xunta, e o goberno da Xunta ten que estar comprometido con que cada proxecto que se desenrole revirta no propio país. Ese é un modelo sostible no ambiental, sostible no social e no económico. E falamos dese futuro no que sí que existirían beneficios para as propias localidades. Non sei, a día de hoxe, se podemos falar de que as localidades máis afectadas por estes parques eólicos teñen algún tipo de beneficio, cal é a relación ou relación de explotación absoluta, cal é realmente a realidade concreta de todo isto? A ver, cando un concello recibe un proxecto deste tipo, un parque eólico, sexa o tamaño que sexa, ou a sociedade como tal, os propietarios de terreos onde se vai desenrolar ese parque eólico, van cobrar unha renda, van cobrar un alugueiro, polo que hai que tributar a Facenda, hai que facer unha liquidación trimestral, porque moitas veces parece que non, que me dan 50.000 ao ano, sí, pero de eso tens que pasar por caixa, non é todo ouro que reluce. E despois a administración pública local, o concello, pois tamén recibe, bueno, a parte do imposto de construcción, no momento da construcción, logo vai recibir unha parte do canon eólico. O canon eólico é un imposto autonómico, un imposto que só temos aquí, donde se lle cobra a cada promotor polo número de turbinas que monte, independentemente da súa potencia, e polos kilómetros de línea de alta tensión que enlacen ese parque eólico que a rede de distribución principal, que a rede de transporte, perdón, que é propiedade da rede eléctrica. Entonces, de todo o que se recauda, hai unha parte que vai para o concello e outra parte que se xunta con el para reinvertir en proxectos relacionados con o medio ambiente, normalmente, non? Iso todo. Non hai outra cousa. Ese é o impacto que xera un parque eólico nunha zona. Postos de traballo estamos vendo ahora mesmo que está baixando o ratio de número de empregados en función do megavatio, é dicir, canto máis turbinas están montando, atendemos moitos máis megavatios con menos xente, tanto pola automatización de moitas tarefas como porque son altamente confiables e non se necesita moito mantemento, máis que un pouco preventivo, non? Co cal a repercusión da man de obra tamén que sexa algo excesivo. Entón, si tiñamos un impacto positivo en todos estes proxectos. Tiñamos unha fábrica en Chavín, aquí en Viveiro, non? De vestas eólica. Tiñamos unha fábrica nas Somozas que fabricaban palas, pero xa nas temos.
todos os empregos en prácticamente 2 anos borráronse do mapa, familias desplazadas a Portugal, outras en situación de desemprego, co cal o retorno que nos está deixando ahora mesmo o sector, por moito que diga a Asociación Empresarial Eólica, baixou case un 50%. De feito, vemos como nos últimos anos desapareceron moitas empresas galegas que eran punteiras realmente Sí. na tecnoloxía relacionada ca eólica, están marchando, algunhas intentaron sobrevivir, pero non recibiron ningún tipo de axuda, non ten moito sentido, non sei a que responde isto, se Si realmente parece mentira que no sitio onde máis eólica se está montando cada vez temos menos tecido industrial vencellado a eólica, non? Bueno, si que hai que dicir que temos unha parte do mantemento que se fai íntegramente aquí, sobre todo a parte mecánica, temos uns profesionais do sector do metal altamente cualificados que son capaces de desenrolar calquer peza que se rompa en tempo récord con unha calidad certificada, e de momento é o que nos queda. A parte eléctrica prácticamente desapareceu e sigue desaparecendo máis tecido industrial a medida que se avanza, claro. É preocupante. Non obedece a un plan, era o que falábamos antes, non temos un plan de fixación de emprego dentro do propio sector, non hai ninguna obriga que nos diga, pois, o que queira montar aquí o seu parque eólico ten a obriga de desenrolar un negocio relacionado co mesmo dentro da comarca. Non existe. Eso existeu nun plan eólico que houve algo polo ano 2007, quero recordar, pero xa non está ese plan eólico. Eu vouche levar un pouco a contraria a Vale. raíz da entrevista, que estamos repetindo unha outra vez, eu tamén o dixo ao comezo, que non existe un plan, pero vendo que están facendo desaparecer as tecnoloxías relacionadas ca eólica, Sí. vendo que están atendendo os intereses das multinacionais continuamente, e vendo as amistades que teñen algúns dos políticos que agora mesmo están na Xunta, comezo a pensar que sí que existe un plan, pero non que o non contaron. repercute en nós. Non nos contaron cal é, non? Porque se o Sí. sabemos, ao mellor facemos algo, non? Sí, Parece ser que existe. E precisamente vamos falar deso, de como xorde, como nacen esas resistencias contra a depredación eólica e de onde parten realmente. A resistencia social, dices. A depredación nace da base de xente dos que vivimos no territorio e que cando ves amenazada a túa forma de vida a través da instalación dun parque eólico que ten un impacto visual, ten un impacto auditivo, ten efectos contrarios ao día a día, ocupa unha parte do territorio pois, que está sendo explotada pois, agrariamente ou gandeiramente. Entón, claro, hai xente que se rebela contra isto e dice, a ver, vale que temos que ter máis enerxía, pero non é chegar a facer e desfacer como aos queirades, non? Eu creo que é unha resposta lógica dunha sociedade con un mínimo de conciencia. E alabado sexa porque siga habendo plataformas neste movimento, non? Son elas un pouco tamén as que nos están dando a referencia e o faro que seguimos para botarlles unha man e establecer sinerxias entre todos para seguir opoñéndonos àquilo que non consideramos xusto. De feito, ti mesmo decías, eólica sí, pero non deste xeito. Moitas veces se acusa a todos aqueles que se opoñen ás eólicas de decir non querer o progreso, non querer que a Terra poida avanzar, para nada. Precisamente o que se quere é que avance, pero que avance con xeito, con sentido e sostiblemente. Pasa que, claro, nese discurso de eólica sí, pero non así, cabe moita cousa, non? E cabe o non polo non, tamén. Iso é peligroso, porque como dixo antes ao principio, como sociedade non, como xénero humano, cada xeración que avanzamos temos unha intensidade enerxética máis elevada. Desde que o home se fixo sedentario, empezou a cultivar cereais, empezou a ter menos rendemento enerxético. Cando cazábamos mamuts éramos altamente eficientes, porque pillábamos un bicho deses e tiñamos comida aí hasta que tal. Ahora non é así. Cada xeración que vai avanzando necesitamos moita máis enerxía por unidade. En contra da eficiencia, incluso. Agora somos moito máis eficientes en moitos consumos. Hoxe en día unha televisión consume apenas 30-40 vatios. Cando aquelas televisións que había con aquel tubo catódico enorme estaban nos 300 vatios. Claro, pero cando había esas televisións había unha, con 2 canales e víase 2 horas ao día. E hoxe temos unha en cada estancia da vivenda e a veces hai 3 encendidas ao mesmo tempo. Non? Ainda que somos moito máis eficientes, ainda que seguimos traballando no plano de eficiencia, que é indispensable seguir traballando na eficiencia, sobre todo no sector público, na industria, ainda que nos fogares tamén, evidentemente, necesitamos máis enerxía. Hai que pensalo ben cando nos opoñemos por opoñernos.
todo hai que estudialo. E eu boto de menos que neste plan que non hai plan, que estamos falando, que non se sente a falar a todos os sectores afectados, non? Toda a sociedade, empresarios, xente de a pé, xente con interés, xente sin interés, deberían estar todos sentados nunha mesa e falar, porque agora que estamos falando, por exemplo, de eólica mariña, eu non sei en que mesa están sentados os mariñeiros cos promotores. No, e aí hai moito interés encontrado. Hai que desenrolar proxectos na eólica mariña? Sí, ao mellor sí, non o sei. Pero de que maneira? Quer dizer, vamos tirar pola borda todo o traballo que veñen feitos facendo os mariñeiros, alimentándonos durante todos estes séculos por poñer uns erosionadores? Penso que lle quedar unha voltiña a eso, non? Por iso que cando decimos que necesitamos máis enerxía e non queremos todos os proxectos que nos veñen encima, detrás disto hai un discurso. E o discurso chamase enerxía nuclear. Totalmente. Entón hai que... Outro debate. Eso daría para outro debate, non? Para vir outro vendres. Sí. De feito, eu preparando esta entrevista falaba cun compañeiro do outro programa e me preguntaba, Daniel, de que vades falar? Eu lle decía, pois de enerxía eólica, temos esta situación de depredación na Galiza, tal. El me decía, por fin comezades a comprender o que pasa nos nosos países, no sur global, no que tamén, durante moito tempo, existiu esa depredación, existiu esa contestación e non mirades hacia aquí. Eu lle explicaba tamén o que estábamos a falar, cal é a reacción da población galega. El quedaba contento porque decía, o teu povo non está morto, se existe esa resistencia, se existe esa capacidade de organizar, tamén existe a capacidade de facerse cargo dos vosos propios recursos. O que estábamos falando realmente, cando a veces falamos cal é o modelo, onde hai que mirar, ti falabas dos mariñeiros, falabas tamén destas asociacións na que o propio rural e os máis afectados sobre estas enerxías existe. Realmente temos un pobo vivo e moitas veces tiramos pedras para o noso tellado, pero tamén temos que louvar estas cousas. Son moitos anos dicíndonos que non temos capacidade de autoxestión. E hai xente que acaba por creerlo, e non é así. Temos capacidade de autoxestión en todos os sectores, en todos e cada un dos sectores. E no enerxético, dende logo que sí. Dende logo que sí. Eu che quero facer unha pregunta como agricultor que tamén veo rural peligrar un pouquiño bastante esa estructuración do noso territorio, do noso país. Non sei se tamén esa deixadez ou ese abandono que están facendo as institucións moitas veces do servicio no rural, dos sectores productivos, tamén ten que ver moito con estes intereses das multinacionais de facerse co territorio e de que os proxectos sexan cada vez máis desapegados realmente da nosa Se población. non ten algo que ver, parecer parece, non? Totalmente. Porque na medida en que vas despoboando unha zona na que hai potencial enerxético, tes menos contestación. E é curioso, porque esta xente que desprega os grandes proxectos de tonta non teñen nada, non? Saben como actuar, saben a quen tocar en cada territorio. Eu coñezo o caso dun concello onde, iniciando un proxecto de desenrolo eólico, mega eólico, destes aerogeneradores enormes, o primeiro que teñen que facer é montar torres de medición, non? Iban montar un par de torres de medición e, curiosamente, foron tocar os montes de xente que non vive dentro do concello. Un que está emigrado en Francia, non sei onde, outro que non está ali, que está na cidade próxima. Entón, a ver, iso obedece unha estrategia. Non? E a despoboación do rural, eu penso que vai en consonancia a todo isto. E se non vai, rema a favor. Ainda que non sea algo buscado, algo provocado, ao fin e ao cabo, a eles rentúalles. Canto menos xente, menos contestación. É así de claro. E canto menos xente este aquí e os herdeiros estén fora, menos lles vai preocupar o que pasa aquí. É así. Que aquel pequena renda vai ser ben recibido. Claro. E tamén, por non quedar con notas negativas, quero che preguntar se existiron xa pequenas victorias contra este modelo que se nos plantexa. Ui, sí que hai pequenas grandes victorias, ese Rosuído é quizás que a bandeira máis grande, non? Ese parque eólico, mega parque eólico que se conseguiu parar a través da contestación social, non? Hai outras victorias tamén por aí. Hai outras en Cernes tamén, na costa de Carnota hai un parque eólico onde está recibindo unha oposición social moi grande que posiblemente teña eso, ten pinta de que polo menos van transformar o proxecto inicial, non? E poñer un pouco máis de acorde co que se debería ser xa de inicio, non? E, bueno, en outras zonas non hai tantos visos de victoria, pero, bueno, con que haxa unha tamén non sirve de guía para decir, hai que seguir loitando neste senso. E xa para rematar, despois abriremos, non sei se o público tamén quere facer unha pregunta,
falábamos do plan que levamos adiante a día de hoxe. Vouche preguntar por que plan consideras ti que deberías, que pasos deberíamos dar de aquí adiante, o que é o máis urxente para intentar que se produzan esas pequenas e grandes victorias que estamos vivindo. A ver, para un plan, se partimos de que non temos do noso lado como sociedade nin ao goberno autónomo e moitas veces tampouco ao goberno central, temos que organizarnos. Non queda outro remedio. Outra cosa sería ter unha Consellería de Industria pois, que velase máis pola sociedade en global, non? E que intentase fixar os réditos económicos no territorio e a sostenibilidade dos proxectos medioambientalmente, non? Desgraciadamente non é así. Entón, non nos queda outra máis que organizarnos, loitar, e unha vez cada 4 anos, cando imos ali, mirar por quen mira por nós e non polos que permiten facer esas desfeitas que se fan moitas veces nos montes. Non? Realmente parece que non, pero é unha realidade. Se goberna xente que non ten apego á terra, a nosa propia cultura, nin ten apego tamén aos beneficios da población e das localidades, ao final vemos o que estamos a falar. Se dinamitan xacementos arqueolóxicos, se entrega o territorio a multinacionais, da igual que se deshabite o territorio e a poboación. Os mesmos que votan en contra de usar o teu idioma son os Totalmente. Parece que vai todo nun pack. Parece que existe ese plan ao final. Vai un kit aí onde isto non. Debe ser así, non sei. Non queda outra que organizarse tal e como dis. Non sei se alguén quere facer algunha pequena pregunta. Alicia, colle o micrófono. Espera. Bueno, quedou pendente o tema das comunidades enerxéticas. Non, ese micrófono non está funcionando. Sí. Que tiñamos pendente tamén abordar o tema das comunidades enerxéticas. E un tema que a min tamén me inqueda, e non sei se pode mirar distintos enfoques nesta cuestión, é o do tema do decrecemento e da reducción deste tan acelerado consumo no que estamos caendo. Ben, empezamos polas comunidades. Bueno, unha explicación rápida do que é unha comunidade enerxética. Non? A comunidade enerxética pois, é un grupo de persoas que se xuntan con un interés común, casi sempre a querer aforrar na súa factura da luz ou do consumo de calefacción ou o que sexa, e montan unha sociedade que hoxe en día xa temos amparo dentro da legislación estatal como comunidade enerxética local e que lles permite pois, facer desenrolos enerxéticos para buscar ese aforro, incluso para vender enerxía. ¿No? Serían os promotores deses parques eólicos que falábamos ao principio das comunidades de montes, non? Ou a realidade é que ahora mesmo as comunidades enerxéticas que temos no país están instalando casi sempre fotovoltaica, que é a enerxía máis fácil de xestionar e máis económica a hora de instalar, e son proxectos medios e pequenos. Non? Teñen un percorrido moi grande, moi xugoso, teñen un aproveitamento especial, poden traballar en todos os planos da enerxía, dende a promoción de proxectos de xeración, eólica, fotovoltaica ou como sexa, na distribución desa enerxía, na comercialización desa enerxía, na mobilidade sostible, ben eléctrica, ben con outros modos, na eficiencia enerxética, tamén, mellorando o illamento das vivendas, cambiando electrodomésticos. Poden traballar en todos os planos que teñan que ver ca enerxía. Xa temos varios exemplos no noso país. Eu que a primeira que traballei foi cunha comunidade de montes, a comunidade de montes de Tameiga, en Mos, que agora están vendo amenazado o seu monte polo Real Club Celta, porque eles queren expropiar, queren montar unha cidade deportiva onde eles teñen uns cultivos hostiles. Non? Eles xa veñen de outro atropello que sufriron nos anos 80, que foi o despregue do polígono industrial de Puxeiros, onde parte do seu monte pasou a ser terreno industrial por obra e gracia dun decreto. Peleárono, gañárono en sentencia, entón agora, na medida que van caducando as concesións das naves, estarán recuperando para a súa propiedade e xestionan os alugueiros. Entón, eles acordouselles, temos moita nave, temos un polígono industrial, por que non aproveitamos a cuberta? E aí despregamos o primeiro proxecto de 225 kilovatios en réxime de autoconsumo que xa están funcionando desde fai case 3 anos agora.
Aí foron surdindo outras, temos unha na Illa de Arousa, que é a miña nena mimada, porque aí é unha comunidade base, unha comunidade que naceu na rúa facendo reunións transversais entre empresarios, veciños, concello. Eles tamén están xa co seu primeiro proxecto finalizado, con 30 kW de fotovoltaica, máis un cargador de vehículos eléctricos. Hai outra comunidade de montes que tamén deu orixen a unha comunidade enerxética no concello de Ponte Caldelas, na parroquia de Buchabade. Co cal, vai habendo exemplos. Aquí na Coruña tamén temos unha aquí ben cerca, no concello de Vilar Maior, que están no proceso de constitución, no meu concello, a de Cabanas, que estamos no proceso de constitución tamén. O sea que vamos tendo xa varios exemplos, vamos traballando pouquiño a pouquiño no que nos permite, no que podemos, facendo desenrolos, pero sempre nos atopamos do outro lado ca mesma cantinela de sempre. Con isto que falábamos de que non son as mesmas empresas, pero si é o mesmo modelo. E detrás do modelo da empresa está o modelo da administración pública. Entón, cando nos quitan unha orden de axudas, que dicen, as axudas che van dar ata o 60%. Bueno, parece algo moi interesante, non? Pero cando te pos a executalas, cando as solicitas, che conceden, ves que iso non é así. Decir, para que che fagan adiantos, tens que ter un aval bancario, igual tens que pasar pola caixa dun banco. Para poder executar, lóxicamente, dependes de terceiros. Para poder conectar, dependes de terceiros. E non che facilitan absolutamente nada. Decir, esas convocatorias de axudas están orientadas para grandes empresas o mesmo que están outras. Decir, non están orientadas, decir, aquí as comunidades enerxéticas é xente. Son cidadáns, que un será médico, o outro será albanel, e o outro será zapateiro. Non pensan neso. Non. Eles pensan que isto vai gestionar unha empresa. Entón, aí sí que temos que rachar con ese... Non sei como chamarlle, non? Ese vicio adquirido que ten a administración pública de pensar que isto lo gestiona unha consultora e ya está. Non, está gestionando xente de pé. Queremos que sexa así, porque esta é a realidade. Isto é unha comunidade de base, igual que se fai noutros países, non estamos inventando nada, non? Pero, sobre todo nos Países Baixos, en Holanda e Bélxica, existen moitas comunidades de base, de veciños dun barrio, dunha aldea, que se fan a súa propia comunidade enerxética, poñen ali o seu eólico a virar, e todos reciben un beneficio de todo iso, non? E a segunda pregunta era sobre o decrecemento. Eu dicía antes que desde que somos xénero humano vamos crecendo na intensidade enerxética e non decrecendo. O decrecemento si pode existir, pero onde? Claro, onde apagamos o interruptor? É certo que hai moito que mellorar. Vamos poñer un exemplo que todos vamos a entender. Eu antes iba a facer a compra ao pobo máis cercano que teño, a Fene, porque había ali un supermercado dunha gran cadea dentro do barrio. Xo baixaba a Fene, facía a miña compra e volvía para casa, pero os de Fene compraban ali. Pois agora ese supermercado teño no polígono industrial en frente á miña casa. E todos os de Fene suben ao polígono industrial. Aí sí que pode haber decrecemento. Volver ao mercado local, volver ao produto de barrio máis cerca, para evitar desplazamentos, porque un dos sectores que máis enerxía consume no país é o transporte privado. Se non falamos de mercadorías, o transporte privado é un dos que máis enerxía consume. Aí sí que hai oportunidades de crecemento. Pero vemos que o plan non plan tampouco contempla o transporte público. Na miña aldea este bravo desapareceron os buses. Nin podíamos baixar a Ponte de nin a Fene, de repente desapareceron. Que pasa? No bravo non existimos. No bravo, como veñen os turistas, nós marchamos. Agora volvernos a poñer esta mesma semana. Entonces, se estamos con estas, nin favorecemos pues eso, que a xente se quede no rural, que no rural a xestión enerxética é moito máis doda que nas cidades, ainda que parece que non. Tamén a xestión das biomasas e de compostaxe, é unha vida moito máis hostil, non? Pero fora de eso, de arrimar os centros de consumo a onde está a xente, a min tampouco se me ocurre moito máis. Tampouco son un gran especialista en decrecemento. Toda a miña experiencia pasou por lermo o libro da Asociación Véspera de Nada e pouco máis, porque non creo moito nel. Non é que non crea, non creo que se leve nunca á práctica, porque somos como somos e pola historia que tenemos detrás. Non porque non sexa posible, senón porque vai ser difícil que nos sumemos a iso, vai ser moi, moi difícil. Pero, bueno, un decrecemento, volvendo outra vez ao transporte, é a mellora da eficiencia. Realmente, cando estás mellorando a eficiencia, sobre todo a eficiencia no transporte, en un vehículo eléctrico,
ten un rendemento do 87-89%. Un vehículo térmico ten un rendemento do 34%. Temos un beneficio bastante grande, non? Pero xa che digo, fora dai tampouco vexo moito máis. Quizáis un crecemento máis equilibrado no que Máis equilibrado. exista Sí. non só entre povos, sino tamén, digamos, entre clases sociais unha repartición máis equitativa. Sí, claro que tamén é curioso que nos planteamos o crecemento pois os que estamos máis abaixo na pirámide económica e despois estás en Culleredo ves pasar o jet de Zara cada 2x3. Ti sabes canto consume eso por kilómetro? Eso sí que non é sostible, aí sí que hai moito onde traballar. Ves algún coche no semáforo que dices, bueno, co que gasta este en 10 kilómetros eu teño para mitad do ano. Totalmente. Por iso que o mellor do crecemento ten que empezar en outras capas da sociedade, e non nas que estamos precisamente interesadas nesto. Como dicía un veciño meu, decía, eu vou regar menos, pero que non me morran os repolos. Decía, pero o campo de golf está regado todos os días. Exactamente, mira, un aí bon sí que exemplo, existe o equilibrio. Un bon exemplo, sí, sí. Pois a verdad que foi un placer poder charlar contigo. Penso que botamos algo de claridade en todo este plan non plan, e que nos escoitan, pois xa saben que hai que organizarse e loitar para poder ter voz sobre os nosos recursos e o noso futuro. Moi ben, eu si tería unha pregunta ou máis ben unha petición para un curso de acción. Poñendo en claro, se un quere montar unha comunidade enerxética na súa parroquia, por onde ten que empezar? Danos uns cantos pasos aí primeiros para que teñamos ben claro como se nos ocurre algún día facer unha comunidade deste tipo, cal é o primeiro paso e o segundo e o terceiro. Bueno, pois o primeiro é topar un grupo de interés, non? Isto é boca orella. Na miña parroquia empezamos así, xuntámonos tres que temos confianza. Oye, estou montando unha comunidade enerxética en Illa de Arousa, por que non montamos unha aquí? Empezas así, buscar ese grupo de interés. Ben é certo que non todo o mundo que participa ten o mesmo interés. Un está por estar, outro está porque quere ter 50.000 kWh e outro está porque lle dixo o seu cuñado. Entón, hai que intentar conxugar todo iso, non? Cada unha de seu pai e de súa nai, e a veces as asambleas convírtense nunha xaula de grilos. Isto tamén non hai que saber. Non é un camiño doado, pero é un camiño que hai que andar. Estamos obrigados a andar por ese camiño. Entón, o primeiro é buscar o grupo de interés. Unha vez que temos un grupo máis ou menos homoxéneo, pois hai que botar a andar a parte administrativa. Constituirse, o máis sinxelo é unha asociación. A asociación está recoñecida como comunidade enerxética. Se somos moi ambiciosos, vamos a facer algo máis grande, pois unha cooperativa máis a caído. Máis a caído porque a cooperativa ten máis músculo xurídico que unha asociación, non? A cooperativa vai traballar por seccións, xa é outra cousa, non? Unha vez que temos a parte xurídica e paralelamente o desenrolo da parte xurídica, pois hai que poñerse cun proxecto. Hai que buscar que recurso temos na nosa parroquia, no noso barrio, na nosa aldea, que recurso temos e como vamos a aproveitar. Que temos? Está o polideportivo do Concello aquí enfrente. Mira, ten a coberta orientada ao sur. Pois vamos a falar co Concello, se non lo pode ceder. Hai figuras no ordenamento xurídico estatal que permiten ceder a unha asociación sen ánimo de lucro. E aí desenrolamos pois, os nosos 20-30 kilovatios de fotovoltaica o que nos vamos enchufar todos os que estamos a 2 kilómetros na contorna, non? E a partir dese proxecto, outro. Despois virán, pois, o que decía antes, non? Poder traballar na eficiencia enerxética das vivendas, aproveitando pois, a financiación pública, agora está chegando moita para a rehabilitación enerxética. Podemos tirar de aí. Traballar na mobilidade, coche compartido, que é unha forma de crecer tamén. Que é curioso que a maior parte das horas do día un vehículo está parado. Podemos facer a través dunha app que hoxe en día calquera rapaz que sepa manejarse neso, unha app para compartilo, ti reservo tal hora, o veciño tal hora. So, ao fin e ao cabo, na vida das aldeas moitas veces é baixar á farmacia, ao médico, á compra e a tomar os chiquitos. Básicamente, para iso quero ese vehículo. Bueno, pois poñémonos de acordo con un vehículo compartido e con un abastecémonos prácticamente 5 ou 6 familias, non? Iso tamén non pode traballar a comunidade enerxética. Pero o principal é buscar un grupo que queira tirar para diante,
buscar asesoramento, buscar alguén que bote unha man, porque fai falta asesoramento tanto na parte xurídica como na parte técnica, como na parte legal. Entón, hai que buscar alguén que se arrima a nosa, que nos dé un pouquiño de man para seguir avanzando e buscar un proxecto. Pero o importante é ter esa inquedanza para decir, vámoslo facer. Que se pode quitar? Porque claro, estamos falando así de xeración, de aforro. Que podes acadar? Isto é tan grande como que poidas desenrolar, non? Pero sempre digo que hai que empezar polo pequeniño. Vamos facer algo, aínda que sea en miniatura, para ver que funciona, e logo xa desenrolemos proxectos máis grandes. Vamos partir de buscar un aforro medio para cada veciño que participe entre un 20 e un 40%. A media estaría no 30%, bueno, pues vamos partir máis ou menos ese, que como mínimo o que menos reciba un 20%. E iso é un proxecto manexable. É un proxecto, non estamos falando de inversións moi grandes e tal, entón si se pode desenrolar sin problemas. E, bueno, un 20-30% de aforro na tua factura anual está bastante ben. E o interesante, sobre todo cando son proxectos fotovoltaicos, é que unha vez que a xente aprende, unha vez que a xente é consciente que o seu consumo depende do astro rei que pasa por aí todos os días, acomoda o seu estilo de vida a esas horas. Non fai falta unha aplicación no móvil ni nada, simplemente descorrer a cortina, mira, está brillando, lavadora, está brillando, paso o ferro, ou vou regar que teño unha bomba, pois agora aproveito estas horas. E dai vai medrando o aforro paso a paso. O aforro é sostenibilidade, enerxía de kilómetro cero, témola aí ao lado da nosa casa, é renovable 100%. Volve ese contacto ca terra que cando un ten esa conciencia tamén aprende a defendela. Por outro lado. Exactamente. Pois esperamos que nos escoitan, se alguén se anima, tamén nos conte como dá esos pasos para sacarlos adiante. Pois despedimos, un placer estar con todos e vémonos pronto. Hasta logo.